Falar de Vedra é falar de Galicia. Falar de Galicia é falar de España. Falar de España é falar do mundo. Entón, por propiedade transitiva, sin falar de Vedra é falar do mundo, aquí, esta noite, o millor teatro do mundo que é Algarabía. Por que na rúbrica do Estado Civil do xornal poñen sempre a idade das persoas falecidas e nunca de recén nacidos? É un contrasentido. Eu nunca me preguntei iso. Anos que morreron e o cadáver ainda estaba quente. Non aparentaba a idade que tiña. E que alegre era ele. A pobre Bobby. Quere dicir, o pobre Bobby. Non, estaba a pensar na súa muller. Chamábase como a él. Ben, sabes que non? Sabes todos iguais! Estabas aí todo o día con cigarros na boca. Podemos maquillares aos picados e sabes 50 veces ao día. Iso cando non estabas a beber sen parar! E que dirías se viras os hombres falar como mulleres? Fumar todo o día, pintar os peitos de vermelho e beber whisky! O que a mí me importa mi pico, pero se dices iso para me humillares. Ai, miña churriña asada. Por que cospes tú, ben sabes que digo iso para rir. Que parella tan ridícula de vellos namorados facer. Anda, imos. Desde que cheguei a Londres, vivo na rúa Cauzu, miña señora. É moi curioso, é ben extraño. Eu tamén, desde que cheguei a Londres, vivo na rúa Blanco, meu señor. É ben curioso e que casualidade. Pois entón, igual coincidimos na rúa Cauzu, miña señora. Claro, é moi posible. A miña vivenda queda no quinto piso. É a número 8, miña señora. Oh, meu Deus, é ben curioso, é ben extraño, que casualidade. Eu tamén vivo no quinto piso na vivenda número 8, meu señor. É ben curioso, que casualidade. Sabe, no meu dormitorio
dormitorio tiene unha cama. A miña cama está coberta cun edredón verde. Ese dormitorio con esa cama e ese edredón verde atopan só ao fondo do corredor. Entre o baño e a biblioteca, miña señora. Que casualidade! Meu Deus, que casualidade! O meu dormitorio tamén ten unha cama con edredón verde e encontrase no fondo do corredor entre o baño e a biblioteca, meu señor. Elisa e Donald están agora felices demais para me poder oír. Pódolles daquela revelar a vostedes un segredo. Elizabeth non é Elizabeth. E Donald non é Donald. Vela aquí a fora. A nena da que fala Donald non é filla de Elizabeth. Non é a mesma persoa. A rapaciña de Donald ten un ollo vermelho e outro branco, como a rapaciña de Elizabeth. Pero entón, a rapaciña de Donald ten ollo vermello á dereita e o branco á esquerda. A rapaciña de Elizabeth ten ollo vermello á esquerda e o branco á dereita. Así, todo o sistema de argumentación de Donald se apunta ao bater do derradeiro obstáculo que aniquila toda a súa teoría. A pesar das casualidades extraordinarias que parecen ser provas definitivas ou non ser Donald e Elizabeth, os pais do mesmo nena non son Donald e Elizabeth. Por máis que el crea que é Donald, por máis que ela crea que é Elizabeth, por máis que ela crea que ele é Donald e por máis que ele crea que ele é Elizabeth, engánanse amargamente. Pero, quen é o verdadeiro Donald? Quen é a verdadeira Elizabeth? Quen quere facer dudar esta situación? Non o sei. Non intentemos saberlo. Deixemos as cousas como están. O meu verdadeiro nome é Sherlock Holmes. Tien para outro exemplo. Ah, sí. Home, chame. Debe haber alguén. Vou ver. Ninguén. A ver, tienes máis exemplo? Ah, sí. Home, chama. Xa non abro máis. Home, chame. Debe haber alguén. Non me digas que vai a ver. A experiencia demóstranos que é inútil. Cando se sente chamar a porta, é que non hai ninguén nunca, nunca. Non é seguro. É posible. Non. Sí. Digo que non. En todo caso, a mí non me has volver molestar. Se queres ir ver, vai ti mesmo. Pois vou. Ah, how do you do? É o capitán dos bombeiros. Boas tardes. Boas tardes, señoras e señores. Pero había moito tempo que estaba Uns 3/4 de hora. e non viu a ninguén. A ninguén, estou seguro. Me sentí chamar a segunda. Sentí, e tampouco era eu. Seguía sin haber ninguén. Victoria, que me deu razón. Non tan axiña. E que é o que facía a porta? Nada, estaba ali. Pensaba nunha chea de cousas. Pero a terceira vez non foi vostede o que chamou. Fun, sí. Pero cando abrimos non o vi. Foi porque me agachei por rir. Ten algo de razón os dous. Cando chaman a porta, ás veces hai alguén e outras veces non hai ninguén. Iso pareceme lógico. Tamén lo creo. As cousas son sinxelas en realidade. Ah, pois ben, velaí. Ai, na súa casa! Por que me preguntar iso? Porque teño a orden de apagar todos os incendios da cidade. Todos. Todos, sí. Pouco non podo. Parecería moi mal o visto. Os gregos apagan o seu lume eles sós. Un fan que llo apanen as vestais.
Non hai nada que facer, non é inglés, está nacionalizado únicamente, e os nacionalizados teñen dereito a ter casa, pero non aquí ya paguen se é que hai. Mas cando lla deu ano pasado, apagaron o lume de todos os xeitos. Fixo el pola súa conta, clandestinamente. Ah, non ia ser eu que non fora denunciar. Eu tampouco. Eu quixera contartes tamén unha anécdota. Que di? Parece que a criada dos nosos amigos colea. Tamén ela quere contar unha anécdota. Por que se toca? Oh, É vostede que se mete. realmente está vostede fora de lugar, Mary. Era imposible. É vostede? Imposible, aquí. Pero que quere dicir todo isto? Son vostedes amigos. É certo que sí. Encantada de ver de novo. Por fin. Oh, é demasiado forte. Aquí, na nosa casa, nos alrededores de Londres. Non é apropiado! Foi ela quen apagou os meus primeiros incendios. Eu sou o seu pichotinho de auga. Se é así, queridos amigos, estes sentimentos son explicables, humanos, honorables. Todo que é humano é honorable. De todos os xeitos, non me gusta ver aí, no medio de todos nós. Non ten a educación necesaria. Ela mesmo vostedes demasiados prejuicios. Oh, eu penso que unha criada en definitiva é ella que cousa non vai comigo, nunca máis con unha criada. Vernos ás veces pode dar un bo detective. Soltame. Non se preocupe, non son tan cruéis como lle parece. Hai un pudor británico, disculpen que puntualizo os pensamentos, incomprendido por estranxeiros, mesmo especialistas. Gracias a mi filho, digo isto para que vostedes... Eu quixera. Non conte nada. Sí. Miña querida Mary, faga a favor, e vai á cociña a recitar os seus poemas diante do espello. Eu sen ser unha criada tamén recito poemas diante do espello. Pois esta mañá cando te miraches ao espello nin te diches. Foi porque ainda non chegara. Podería sentada con a recitar un dos meus poemillas. Miña querida Mary, vostede espantosamente textura. Podes recitar un poema, entendido? É un poema que se titula O lume. E volveu a capital. Os policándrios brillaban no bosque. Unha pedra prendeu lume. O castelo prendeu lume. O bosque prendeu lume. Os homens prendeu lume. As mulleres prenderon lume. O céu prendeu lume. Os paxaros prenderon lume. A auga prendeu lume. Os peixes prendeu lume. As vidas prendeu lume. O fume prendeu lume. O lume prendeu lume. Todo prendeu lume. Prendeu lume. Prendeu lume. Correume frío polo longo. Con todo, hai unha certa calor neses versos. Eu atopeino portentoso. De todos os xeitos. Xa será vostede. Todo isto é moi subjetivo. Pero é a miña concepción do mundo, o meu soño, o meu ideal. Cales son os 7 días da semana? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. And what is it today? His sister Nancy is a typist, his brother William is a shop assistant. Unha familia ben curiosa. Prefiro mellor pasar un ralo que un calcetín con brócoli. Antes unha presa, unha artesa, unha artesa, unha princesa. Ai, nesa súa mesa sempre súa princesa. Non sei suficiente galego como para facerme entender. Se ti me das as pantuflas da tua sogra, e che dá o ataúd do meu marido. Busco sacerdote por oficina para besarlo con nosa criada. A mesa precisa auga, enquanto que a mesa precisa auga, e dun
azúcar. Abaixo, Batume! Poder estar aquí era un desexo que levamos dentro dende fai moitos anos. O ano pasado estivo a punto de ser e non puido, por eso este ano estamos vivindo aínda se cabe con maior intensidade. E tamén gustaríanos agradecer o acollemento que nos está brindando todo o colectivo galego de Bos Aires, especialmente de Vedra. Moitas gracias. En primeiro lugar, todo o que tiña que dicir xa o dixo Sonia, moi ben. Para nós, os que vimos desde a Galicia de arriba, para todos os que vimos aquí porque estades vos, simplemente, e vimos aquí, eu iso digo de verdade, porque estades vos, e porque antes, e decíamos o ano pasado en Vedra, porque antes, moito antes, viñeron centos e centos cruzando o mar. Pois nós, para todos os de Papamentos e para todos os de Vedra e para todos os galegos, estou convencido de que vir a Buenos Aires é facer un camiño de honra a tantos e a tantos que viñeron antes. Poder rendir unha mijiña, unha pinga desas bazas que nos foron caendo cada día desde que chegamos aquí, para regar ese camiño de generosidade dos que fixeron antes. Así que si en algún momento nos emocionamos, algúns ou todos, que nos disculpeis, porque decía un que era mala educación chorar. Bueno, pois somos mal educados, choramos continuamente. O mismo día, sabedlo ben, o mismo día que o ano pasado nos tocaba actuar aquí, actuamos en Vedra, porque cando estábamos actuando en Vedra, sabíamos que estábamos actuando no Teatro Castelao. Así que podemos considerar esta a segunda vez que vimos. Moitas gracias.